Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de mércores día 3 do mes de xullo na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe falaremosles de que está aberto o plazo para anotarse as actividades deportivas e culturais que organiza o Concello e tamén os cursiños de informática e de teléfono móvil. Deso falaremos. Do calendario festivo do Concello, con festas máis inmediatas, do torneo de xadrez que haberá este próximo domingo aquí en Cerceda. Saberemos tamén del. Recordamos esa cadela extraviada, a ver se atopamos. Falaremos das subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs, que tamén esteñen aberto plazo, e tamén unha nova recollida de plástico agrícola que poden solicitar. Recordamos que tamén haberá ITV de maquinaria agrícola este mes na Silva. Falaremos dos campamentos de verán, que xa comeza a segunda quenda en breve, e do programa Turismo do Inserso, que abriu o plazo para novas solicitudes. Falaremos do programa Bos Días Cole, do horario do Punto Limpo e tamén do programa de Benestar en balnearios da Xunta, que tamén ten o plazo aberto. En canto aos deportes, hoxe falaremos de salvamento acuático deportivo que tivo lugar a fin de semana pasado o Campeonato Galego en aguas abertas na playa Noézaro, donde temos moi boa representación. De eso falaremos como do tempo. Para mañán seguiremos con un tempo que pola mañán temprano estará nublado, irá abrindo a medida que transcurra a xornada, pero sin grande suba das temperaturas. Durante este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse nas actividades deportivas e culturais que organiza o Concello de Cerceda ao longo da próxima temporada 2024-2025. Poden apuntarse polas mañáns no rexistro do Concello ou por sede electrónica. En calquera caso, se trata das actividades que promove o Concello de Cerceda, actividades deportivas e actividades culturais. En este caso, teñen que anotarse polas mañáns. Durante todo este mes de xullo teñen de prazo. Poden facelo tamén, se queren, por sede electrónica. Tamén está aberto o plazo para os cursos de informática e o curso de teléfono móvil. Hai curso para adultos e para nenos en Cerceda e na Silva. Os cursos de informática para adultos son 12 horas por curso, serán informática básica con procesadores de texto, edición de fotos e vídeo, así como internet e correo electrónico, tamén impresión, 3D e, en este caso xa para os nenos, eso para os adultos. Para os nenos será o manexo do rato e do teclado, a xestión dos arquivos, mecanografía, procesador de textos, LibreOffice Writer, presentacións con Canva, uso da memoria USB ou configuración de navegadores, etc. Isto en canto aos cursiños de informática, estos son os de nenos. En canto aos cursos para aprender a usar o teléfono móvil, se organizan cursos na Baixa de Cerceda, no local social, son os mércores, na Silva, os venres, no local social da Silva, en Cerceda, no centro cívico, en Encrobas, no local social en Pontoxo, en Meirama tamén no local social os mércores, e tamén hai en Queixas, en Rodís e en Xesteda. En calquera caso, poden anotarse para calquera destes lugares que se oferta uso e manexo do teléfono móvil. En que consiste? Pois son talleres de teléfono móvil donde se aprenderán os axustes básicos para chamadas, guardar contactos, volumen, brillo, tamaño de letra, etc. ou xa axustes avanzados como instalar e desinstalar aplicacións, actualizacións, notificacións, wifi, bluetooth, sergas móvil, cita médica, fotos, etc. Si queren inscribirse e anotarse, lembren que poden facelo na planta baixa do Concello, no rexistro polas mañáns, ou se queren tamén por sede electrónica. Falamos agora de festas, porque imos co calendario festivo nestes meses que veñen no noso Concello. Xa este venres que ven, pasado mañán 5 de xullo, hai música en directo no albergue da estación en Queixas co grupo Versionetes. En este caso, recordar que será ás 7:30 da tarde. Tamén hoy hai o tardeo con música en directo, así se chama aquí,
en la estación, no albergue, la antigua estación de queixas, ahora albergue, con versionetes. Este venres, día 5, a 7:30 da tarde. Mais adiante, o venres 12 de xullo, a Comisión de Festas de Meirama organiza Back to 90, con xogos dos anos 90 para nenos e maiores. É un regreso aos anos 90, con concurso, ademais, o primeiro concurso de tortilla de Meirama, con degustación para os asistentes, e tamén haberá música dos 90 co DJ Teo. Eso xa será para a próxima semana. E tamén falamos do San Cristobo na Silva, que será para a próxima semana, o domingo 14 de xullo, donde haberá misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristobo, seguido da procesión polas rúas da Silva con vehículos engalanados, con premios para o mellor camión, ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta. Haberá sesión, vermú, coa Orquesta Galia, que dará paso a un gran xantar no campo da Feira das Nenas, donde xa que poden retirar os tickets para ese xantar que está a venta nos establecementos da Silva, ou se queren no teléfono 679 96 25 36. Pola noite, na Silva haberá verbena coa Orquesta Galia. Mais adiante é o Carmen en Rodís, o 16 de xullo, e tamén o Carmen en Cerceda, o 19, 20 e 21 de xullo. Xa sabemos tamén o cartel das festas do Carmen en Cerceda, donde haberá o venres, misa solemne a unha na honra Virxen de Fátima, e sesión vermú co grupo Dilema, a noite verbena con Zona Cero, disco móvil Impacto co DJ Sonic. O sábado 20 hai misa a unha na honra Virxen do Carmen, na sesión vermú estará a Alborada, e na verbena estará Alborada e a Orquesta París de Noia. E o domingo día 21, misa a unha, sesión vermú e verbena con Tania Beiras. Logo, máis adiante, a festa do Cochiño, o 27 de xullo, e logo, próximos días, seguiremos falando do resto de festas que aínda quedan pendentes en Cerceda. Cambiando de tema, falamos agora do torneo de xadrez que terá lugar este domingo. Este domingo se volve a organizar en Cerceda o 7º Torneo Intercomarcal de Xadrez Concello de Cerceda, organizado pola Diputación Provincial. Son máis de 100 xogadores que se darán cita na Polideportiva de Cerceda dende as 3:30 da tarde ata as 9, onde se entregarán os galardóns. Os premios serán en metálico, con máis de 800 euros en premio. Esos son os premios deste torneo de xadrez de Cerceda, que será este domingo. 7º Torneo Intercomarcal de Xadrez Concello de Cerceda, e que poden disfrutar na Polideportiva Municipal dende as 3:30 da tarde ata as 9 da noite. Un día máis recordámoslles, a ver se entre todos atopamos unha cadela extraviada que desapareceu o sábado ao mediodía en Gosende. Responde o nome de Yalma, é moi cariñosa, aínda que tamén é desconfiada con descoñecidos. Posee microchip. Se alguén sabe dela, pode chamar ao teléfono 635 37 19 42 ou poñerse en contacto con nós, ca Radio Televisión de Cerceda no 981 68 53 54. Por outra parte, falámoslles agora de que está aberto o plazo para solicitar a subvención para entidades deportivas, entidades culturais ou AMPAs. A subvención está aberta ata o 12 deste mes de xullo e serán obxecto desta subvención a promoción e impulso de actividades desenvoltas dentro do ámbito municipal, fomentando a utilidade pública ou interese social e deportivo ou de saúde. En calquera caso, se alguén quere solicitar estas subvencións, poden facelo directamente no rexistro do Concello. As bases atoparanas na web municipal www.cerceda.org. E se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 50 01. Recordámoslles tamén que o próximo luns 15 deste mes de xullo se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. O procedemento para solicitar a recollida é
igual que nas anteriores ocasións. Os interesados deben de chamar ao teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 para solicitar o servicio indicando a cantidade de recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible ao camión encargado da carga con grúa e debe estar nun lugar limpo, sin residuos e atado en fardos para que poda ser recollido sin problema por este camión. Un servicio que poden solicitar xa e será o luns 15 de xullo. Tamén, se vostede está pendente da revisión da maquinaria agrícola, da ITV de maquinaria agrícola, que sepa que do 26 ao 31 deste mes de xullo, a ITV de maquinaria agrícola estará no campo da Feira da Silva. Se queren pedir cita previa xa poden facelo. Hai un teléfono 902 30 90 00 que ten coste a chamada, ou se queren pedir cita de xeito gratuito poden facelo na súa página web www.sicitv.com. Se están levando a cabo os campamentos de verán que o Concello de Cerceda organiza para que rapaces ao longo da época estival teñan actividades que facer e tamén para a conciliación das familias. Dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos, nestes intres está levando a cabo a primeira das quendas e o luns que ven comenzará a segunda quenda. O horario é de 9 da mañán a 2 da tarde e hai un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O campamento se desenrola na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, aínda que fan tamén saídas, por exemplo, ao Parque Acuático. As inscripcións, se alguén quere, aínda pode intentar inscribirse por si hai plazas libres. Para ello teñen que poñerse en contacto co teléfono de Servicios Sociais do Concello ou achegándose pola mañán á Casa Consistorial. A quenda seguinte será do 9 de xullo ao 22 de xullo, haberá unha terceira do 23 de xullo, o 6 de agosto e unha cuarta do 7 de agosto o 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros por neno e no caso de que queran horario ampliado de 70 euros. Ambos os dous incluyen a media mañán merenda e o horario ampliado incluye o almorzo. No caso de irmáns, na mesma quenda pagarían 30 euros. O Inserso abriu esta semana o plazo para novas solicitudes de turismo social do Inserso. Estará aberto ata o día 22 de xullo. Ata o día 22 de xullo se pode pedir plaza, solicitar plaza para o turismo social do Inserso. E para novas solicitudes, todos aqueles que xa solicitaran en anteriores anualidades lles comunicarán por carta, pero as novas solicitudes, os novos solicitantes teñen agora o plazo aberto ata o 22 de xullo. Para persoas residentes en España que reúnan os requisitos de ser pensionista de xubilación do Sistema Público Español de Pensión, ser pensionistas de viudez ou ter 55 anos cumplidos, ser pensionista por outros conceptos ou perceptor das prestacións. En calquera caso, deberán valerse por sí mesmo e non padecer alteracións no comportamento. Se queren ter máis información ou tramitalas, poden acudir ao Departamento de Servicios Sociais. Está na terceira planta do Concello ou poden chamar por teléfono o 981 68 60 68. Tamén dende o Concello se bota a andar o servicio Bos Días Cole para o Colexio Cruce de Cerceda. Está aberto o plazo para solicitar este servicio no Colexio Cruce para o próximo curso escolar e o plazo para elo rematará este venres que ven, día 5 de xullo, sería o último día. Se trata dun servicio para conciliación que se ven ofertando nos últimos anos no Colexio Cruce, onde os nenos poderán ir ao centro antes do horario lectivo, sendo atendidos por monitores e incluso almorzar. Se queren ter máis información, poden chamar ou inscribirse no 981 68 60 68. E o punto limpo do Concello de Cerceda, onde deben depositar o lixo voluminoso ou aqueles que polas súas características non podan ir aos colectores habituais, o punto limpo que está no Acevedo en Cerceda, ao longo do verán terá o seguinte horario. Estará aberto dende agora xa ata o 30 de setembro os martes e os xoves pola mañán de 9:30 a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30.
Recordamos que sigue aberto o programa de balnearios da Xunta de Galicia. Ata o 17 deste mes de xullo está aberto as inscricións para solicitar unha plaza na 10ª edición do programa Benestar en Balnearios, que ofrece estadías en 15 establecementos de Galicia para persoas maiores de 60 anos. A Consellería explicou que o Goberno galego continúa mellorando esta iniciativa, aumentando o número de plazas e tamén aumentaron os turnos, que van 2 meses de xullo a decembro. O programa Benestar en Balnearios está destinado a persoas maiores de 60 anos. Se ofertan estadías de 10 días en réximen de pensión completa en 15 establecementos de toda Galicia. Decir que, se queren tamén que lle axuden a tramitalo, poden facelo no Departamento de Servicios Sociais, na terceira planta do Concello, ou calquera dúbida no 981 68 60 68. Hoxe nos deportes falámosles de salvamento acuático deportivo, porque o Clube Natación Cerceda disputou o Campeonato Galego de Aguas Abertas en Playa no Ézaro esta pasada fin de semana. Un Clube Natación Cerceda que sigue invitando a todos a participar, a durante todo o ano prepararse para obter despois e disfrutar desta modalidade deportiva. Pois ben, o Clube Natación Cerceda levou 7 participantes, 5 alevíns e 2 cadetes. En calquera caso, na categoría alevín, houbo unha medalla de ouro nun campeonato galego para Lucía Selles en bandeiras e tamén un bronce para Nayara Iglesias, que tamén o conseguiu en bandeiras. O equipo formado por Lucía Selles, Nayara Iglesias, Marta Basadre, Lía Montes e Martina Otero acadaron plata en relevo sprint, aínda que ao final foron rigurosamente descalificadas. En cadetes, boa participación de Lucía García e Elena Pena. Esta última, Elena, obtivo un 6º posto en bandeiras, lembrando que é un campeonato galego. Como anécdota, decirlle que ao longo de toda a competición houbo que estar xogando con un golfiño que tiña o nombre de Manoliño, donde incluso os nadadores xogaban con el e tiñan que apartalo para poder disfrutar libremente esas probas de salvamento. As imaxes que poden ver facilitados polo presidente, por José María García, que tamén nos deu esta información. En canto tempo, Galicia vai a continuar durante mañán xoves baixo a influencia anticiclónica. Con esta situación agardamos ceus pouco anubrados pola mañán, con máis nubes no litoral norte e noroeste. Pola tarde teremos unha entrada de nubes altas, pero non impedirán o paso do sol. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán de nordés, frouxos pola mañán, aumentando a moderados pola tarde. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.